Que tal? Bueno, espero que esteades ben, eu estou encantado de estar aquí, para min é sempre un placer, unha maravilla estar en Noia, é iso que estes días estuve liado, eu veño de Roma directo, estuve ali no cónclave, home, un sitio no que se xuntan 130 curas, ali non se come mal, Pois imos celebrar a víspera das letras galegas. Imos un espectáculo que se chama Xa que o sabes voucho contar e cantar, porque, bueno, creo que é unha das frases máis galegas que hai, que máis resumen a nosa retranca, non? De, bueno, todos temos a nosa versión das cousas, eu vou dar a miña, se gusta ben e se non tamén, e aparte vou cantar unhas pezas, non? Collemos uns clásicos musicais de toda a vida, de onte, de hoxe e de pasado mañán, bueno, a miña letra, vamos parodiar momentos da vida, vamos falar da actualidade, vamos falar de Habemos Papa, vamos falar dos whatsapps de Pedro Sánchez e dos outros, vamos falar de Trump, e vamos falar, pois eso, de Palmira, de Federico, da miña familia, que ao final é a xente que quero, é a que me deixa falar deles, así que eu sen eles non son nada. A samar cos bodes foi de Cardal o gato, collo meu recibo botando brincos, xa estou chegando. A samar cos bodes da montaña estou baixando, vou comer o pulpiño, beber uns viños e uns cacharros. Pois é un espectaculiño que xa debe de levar como ano e medio pois por toda a Galicia, a verdad, basicamente por onde van chamando, é moi contento porque eu non canto ben, pero gústame compoñer, a verdad que funciona ben, a xente pasou moi ben, é unha horiña e 10 de risa e nada, espero que a vos tamén vos guste. Cando teño moita dor e o paracetamol xa non vale a pena, cando me pinchan no cubo me poñendo azul e vexo as estrellas. Cando tomo o Sintrón estou moito mellor gracias a ela. Meu pai chegou aquí un día, chegou á casa de miña avó, ali a un solfre, e non había ninguén na casa, non había ninguén, estaba a miña avó sola, e de repente meu pai preguntoulle: que tal, Manuela, e onde están todos? E dixo a miña avó: están alá na leira, e que hacen? Esfollando. Para min o Liceo é, pois eso, segunda, terceira casa, porque xa foron unhas cuantas veces, tanto como noutros monólogos, como acompañando outros compañeiros, como na mostra de curtas, pois presentando cuñados, como, bueno, en 1000 eventos. Para min o Liceo é como estar na casa, aparte teño os amigos aquí en Noia, bueno, pois o Liceo é un sitio fantástico, ademais, non é por pelotear, pero é un sitio no que se actúa moi ben, no que a xente ten gana de vir a pasalo ben, un público maravilloso, e nada, longa vida ao Liceo. Claro, meu pai chegou aquí e empezou a ver os nombres dos pueblos de aquí e flipou. Mos, Foz, Tal, Tui, Pol, Sil, Rus, Sar, Sorteo, Val, Feas, Bos, Mens, Lens, Brens, Teis, Chan, Cous. Dixo meu pai que son nombres de perros ou que?